Este venres arrancará oficialmente o Nadal en Ribeira. Xunto co acendido do alumeado, está previsto que poida entrar en funcionamento a pista de xeo. Queremos iniciar esta andadura este ano, o 28 de viernes que ven, coincidindo un pouco co Black Friday. Si podemos, esta lista, pois ao mellor se podemos abrila xa o propio viernes, si logramos tela a tempo, se non, pois quedaría pola tarde. No noso sentido, queremos tamén con isto apoiar igual o comercio, apoiar igual a hostelería. Sabemos que é moi importante que a cidade como a Ribeira desempeñemos en este sentido actividades que non hai en ninguna comarca do Barbanza, por iso que, como dicía, que me sinto super orgulloso de que Poder Ribeira poda dispoñer desta pista de hielo. E tamén é moi importante en este sentido pois, o apoio, claro está, como dicía antes, do Concello, que nos sigan apoiando, que en este sentido o traballo todo facemos nós, pero é moi importante a aportación deles. Ademais das entradas individuais que manteñen o prezo de 7 euros, a Asociación de Empresarios de Ribeira conseguiu este ano sumar unha colaboración. Ofertarase un pack para grupos de máis de 25 persoas, que inclúe tamén entrada ao Space Park por 10 euros. O igual que o pasado ano, a asociación colaborará coa Unidade Pastoral de Ribeira, facilitando o acceso á pista para grupos de distintas parroquias. Nos, como Unidade Pastoral, tamén en todas as datas así un poquinho fortes do ano, temos algunha actividade. E esta pois, nos sirve para poder pois, estar cos rapaces, cos mozos, cos nenos, nenas, e poder así, pois eso, pasar un día xuntos, non? Entonces, por eso estou aquí, pois, apoiando un poquinho pois, toda esta iniciativa. Ademais da colaboración dos empresarios con Fercoste a cabeza como promotora da pista, a patronal agradeceu a aposta da Xunta de Galicia, o Concello de Ribeira e a Deputación da Coruña na posta en marcha desta iniciativa dinamizadora.